Un grupo de xoguetes que, cando non hai humanos ao redor, cobran vida e viven aventuras. Parecería con esta introducción que imos falar hoxe de Toy Story, pero non, o xogo do que imos falar hoxe é un ano anterior ao filme de Pixar. Saúdos de Gordillo, isto é Un día un xogo. Hoxe imos falar dun dos primeiros xogos que saiu ca Sega Saturn en Europa. Hoxe falamos de Clockwork Knight. Clockwork Knight é un xogo de plataforma saído en decembro do ano 94 en Xapón e que chegou a Europa ca primeira remesa de xogos xunto a outros como Virtua Fighter, Daytona USA ou Victory Gol. Neste caso estamos a falar dun plataformas en 2.5D que nos pon na pel de Sir Tongara de Pepper Chow III ou Pepper para os amigos, que é un soldado de xoguete, un soldado cunha estética como de Quixote dourada. Neste mundo, os xoguetes cobran vida cada noite cando sae a princesa Chelsea, tamén un xoguete, do seu reloxo de cuco, a cantar unha canción. Tanto Pepper como Sir Ginger pois están no clásico duelo de gallitos como se fosen a canción de Bustamante, intentando demostrar amor pola princesa. Neste aspecto, cero novidades, moi cliché todo. Que pasa? Que unha destas noites Chelsea non aparece, unha misteriosa forza levouna e tamén de paso xa aproveitou esta forza a hipnotizar a outros xoguetes así máis pequenos para que traballen para eles e xan homenaza para Pepper e os seus amigos. Con isto nace unha resolución: Pepper irá a rescatar a princesa. Por que? Porque ainda estamos no 94 e ainda non se fixe moitas veces isto nos videoxogos, parece ser. Que nos propón o xogo? A atravesar 4 habitacións deste mundo, empezando por a habitación de Betsy, indo despois a habitación de Kevin, pasando pola cociña e despois no ático, nun plataformas 2.5D que non vai romper ningunha maravilla, pero foi moi competente e funcional co seu mundo e a súa proposta. Na xogabilidade temos o básico, pois botón para saltar, outro para usar a súa chave espada, entera tesora, e tamén podíamos sprintar. A chave non só servía para atacar inimigos, senón tamén para abrir baúles e tamén podíamos coller obxetos ao estilo Super Mario Bros. 2 e lanzalos. Neste momento presta atención ao apartado gráfico, que os que estedes vendo as imaxes pois veredes que ten unha concepción similar ao Donkey Kong Country, saídos unhas semanas antes, na que as personaxes serán sprites 2D de modelos 3D pre-renderizados, é dicir, sacarlle fotiños fotograma por fotograma a modelos de maior compresión para logo crearlos como se fosen personaxes 2D. Neste caso, a diferencia do xogo Super Nintendo, os escenarios si son poligonais e crean unha maior sensación de profundidade e perspectiva, que na época pois era unha cousa relativamente novedosa. Cando empregamos o termo 2.5D sempre hai como varias variantes dentro deste 2.5. Pode haber un 2.3, un 2.7. Neste caso o 2.5, como dicimos, está feito por escenarios, pero tamén na época outros exemplos como son o Crash Bandicoot ou o Bug, que estaban nese punto que ainda non eran xogos completamente con liberdade 3D como o Mario 64, xa que eran máis ben movéndose en vertical ou cara a fondo ou no horizontal con gráficos poligonais. Pero neste caso Clockwork Knight un pouco ese estilo que seguirían outros como o Clunoa ou o Pandemonium. Movimento en 2D con imaxes en 3 dimensións ou parte delas en 3 dimensións. Cousa interesante a tratar igual no outro momento o tema de por que en Occidente se quixo insistir moito en isto de levar cousas a 3 dimensións e ou si, mentres en Xapón, por exemplo, consolas como a Saturn tiveron un catálogo de xogos en 2 dimensións moito máis rico. De feito, en Xapón a consola que mellor funcionou de Sega foi a Sega Saturn. En canto a similitudes con Toy Story, pois
hai un pouco unha cousa de ida e volta. Técnicamente, como dicimos, saiu un ano antes que o filme de Pixar de Toy Story, pero John Lasseter e Pixar xa levaban feitas algunhas curtas con xoguetes, por exemplo, Tintoy no 1988. E non descartamos que dai sí que houbera algunha serie de inspiracións, ademais de que sabemos que neste momento do 3D, que ainda estaba nunha etapa moi primixenia, pois era máis doado facer, por exemplo, cousas como xoguetes que personaxes humanos. Agora, Toy Story inspirouse en Clockwork Knight? A resposta é sí, pero a película Toy Story non contamos con que sí, pero que sí que se inspirou foi o xogo Toy Story saído para Mega Drive e Super Nintendo, que estaba a cargo de Travel States, no que John Barton, un dos seus diseñadores, dixo que se inspirou no Clockwork Knight para o efecto de profundidade do fondo que sí que víamos nos niveis de Toy Story, saído para Mega Drive e para Super Nintendo. Así que, desta maneira un pouco máis paralela, temos esta coincidencia. Clockwork Knight contou cunha secuela case inmediata, que non pasou ningún ano en Xapón, moi continuista, pero con unha serie de melloras como máis niveis e algún efecto gráfico máis como de virar esquinas e darlle un pouco de maior variedade ao xogo. E curiosamente, aínda sendo un personaxe Sega, é un personaxe que quedou abandonado e non se recuperou como outros, incluso da Saturn, como pode ser o Knights ou os Burning Rangers, que ainda temos algúns outros xogos nos que aparece. Non foi unha personaxe que quedou ali un pouco no olvido. Ben, é certo que non é a máis carismática deles, pero, en fin, hai cousas peores, xogos máis débiles, como moitos dos Alex Kidd, que me perdonen, que seguiron tendo un pouco máis de percorrido que este Clockwork Knight. En calquera caso, como decimos, neste caso pois só está disponible para Saturn. Sí que é un xogo que non está a un prezo desorbitado se ides a mercado retro, e que se vos interesa ver máis sobre el, temos un gameplay na canle secundaria de Xogando no Recuncho, no que podedes ver o xogo, non é moi longo, de pe a pa. Isto é Un Día Un Xogo, o micropodcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, podes axudarnos no Patreon ou suscribíndote no YouTube. O luns, outro xogo.